O Compostela, que logrou o ascenso á primeira división nunha loita titánica contra o Rayo Vallecano, rememorou aquel terceiro e definitivo partido disputado 20 anos antes no vetusto Carlos Tartiere. Aí está o sorteo dos terreos. Coñezamos rapidamente as aliñacións. Por parte do Compostela actúan Iru, Modesto segundo, Tocornal, Modesto primeiro, Bellido, Bodelón, Abadía, Fabiano, Lucas, Ogen e Moure. Entonces nada es de casualidad, ha sido producto del trabajo de Castro Santos, de todos los jugadores que llevan pasado por el Compostela ascendiendo cada año, peldaño a peldaño. Creo que é un sentimento colectivo de nostalgia do grande que foi aquel momento. Para nós foi máis importante para o Compostela aquel evento que a Copa de Europa do Real Madrid ou do Barcelona. Os Bellido, Víctor, Bodelón, Fabiano e Moure volveron compartir equipo para reeditar o fragmento máis importante da historia do Compostela. Aí está pugnando Fabiano, recuperou a pelota, o centro, atención a Ogen. ¡Gol do Compostela! 1-0, marcou Ogen, minuto 16, primeiro tempo. O Carlos Tartiere vibra coas cores brancas e azuis e a SD está por diante no tanteador. Dende o banco, Fernando Castro Santos controlou os detalles dun partido que 20 anos antes o converteu, literal, no home máis feliz do mundo. Vostede é un home moi sentido, subeu a Compostela a segunda división, agora a primeira, teno que sentir no seu corpo, con moita ansia. Sí, home, o que pasa é que son unha persoa que non exteriorizo demasiado os meus sentimentos, pero sí, podo che dicir que agora son o home máis feliz do mundo. E aquel plantel que traballou de unha maneira concreta, e que eran amigos, éramos todos amigos realmente, e todo eso costou metelo noutros sitios, non? Controlaba Cota, contraataca Ogen, ten a esquerda Moure, segue Ogen, atención, e chega o gol do Compostela, 2-0, Ogen acaba de batir a Wilfred, e o Carlos Tartiere vence abaixo da ledicia dos afeccionados da Sociedade Deportiva Compostela. A voz desatada é a de Nacho, presente no aniversario festexado en San Lázaro, e comentarista da Televisión de Galicia hai 20 anos no partido que non puido xogar por sanción. Pois xa te comento que é moi triste, non? Por non poder axudar aos compañeiros, pero é moi alegre porque, bueno, sacaron un partido adiante moi difícil e fixeron moi ben, únicamente eso, alegría, non? A verdad que moita alegría, non? Reencordarte con compañeiros que facía tempo que non vías, recordar aqueles momentos que foron momentos moi bonitos e os cales estou contento de haber vivido, bueno, tamén reunirse un pouco coa afición. Hugo Sánchez deixa para Bisnik, o tiro e gol. Gol do Rayo Vallecano. Como antano, o Rayo Vallecano tamén perforou a porta Compostela, aquí defendida por Docobo. Aí está Moure, tiña José a dereita, pero fai xogada individual. Pelota a José, non hai faro de xogo, tira José, gol! Gol do Compostela! O terceiro! Agora sí, o equipo santiagués está prácticamente na primeira división. Como en 1994, Compostela endereitou o signo do partido. Fabiano fixo un gol moi seu. Despois rescatou os seus famosos puntos de baile, acompañado das sensacións actuais e de hai 20 anos. Bueno, que es muy bonito, ¿no? El fútbol, lo que queda es la amistad y ver mis ex compañeros después de 10, 15 años fue una alegría enorme. Un gran mérito, ¿no? La afición nos apoyó, parecía que jugaba en San Lázaro. Yo creo que en los 3 partidos demostramos que son mejores dentro del campo, porque antes ellos decían que eran mejores, ¿no? O partido aniversario rematou sen vencedores nin vencidos, non como hai 20 anos, cando Compo subiu o CEO de primeira. Aí está xogando Bodelón, houve falta de Rodríguez. Final a final! Señoras e señores, culminouse a fazaña, o fito histórico, a Sociedade Deportiva Compostela na primeira división. Vamos, Bodelón!
Se lo merece toda esta gente que ha venido hasta aquí. Moure, imagino que estarás moi contento, demasiado contento. Estou demasiado contento porque empecé en terceira e subir o equipo a primeira, eso é moi difícil. Eu estou entre un grupo e conseguino. Compañeros, Imagínate cómo tengo que estar ahora, yo no sé ni qué decirte, estoy en las nubes, ¿no? Creo que he participado un rato aquí ahora al final y estoy orgullosísimo de pertenecer a este equipo y tener esta afición, ¿no? Nacho. Yo desde aquí, un pouco, non, aparte desta alegría inmensa que nos leva a todos, a Chuco Barreiro, un home que está sempre con nós, que seguramente ahora estará un pouco, bueno, a alegría máis grande que levou na súa vida era isto, el querer o Compostela desde todas as categorías, unha persona que traballa con nós, e darlle a ele a toda esta xente, non?